Bos días. En este sexto e logo que foi, temos que falar de educación porque hoxe comeza o curso escolar. E comeza con unha protesta. Hoxe mesmo que comeza o curso escolar resulta que hai xa unha protesta no colexio Monte dos Postes en Santiago de Compostela. Piden máis persoal para pedagogía terapéutica e audición e linguaxe. É unha constante. Nos últimos cursos escolares, as protestas das AMPAs, dos concellos, foron de todo tipo, foron pedindo máis persoal e foron pedindo máis recursos materiais ou polo menos que as infraestructuras estean mellor. É certo que se está invertindo, é certo que hai un plan de nova arquitectura pedagóxica, pero que non chega, que todos os cursos temos problemas e que todos os cursos, xa de vos comeza xa cunha protesta no colexio Monte dos Postes e temémonos que non serán as últimas. No caso de persoal humano, as queixas son sempre as mesmas, que se superan os ratios, que non hai profesores suficientes e, sobre todo, nun apartado, os profesores de apoio. É aí onde moitas veces escoitamos queixas, escoitamos as AMPAs dicir que faltan profesores de apoio de todo tipo. Os responsables teñen que entender unha cousa. Os cativos que teñen máis problemas, sexan do tipo que sexan, dá igual, teñen que ter un apoio e teñen que ter un apoio para que todos compitan ou que todos estuden nas mesmas condicións, que a igualdade sexa real. E para iso falta persoal. E o levamos dicindo moitos vídeos. Estamos entrando nunha etapa na que hai que priorizar. E se a prioridade ten que ser a educación, creo que todos estaremos de acordo que o futuro está nos cativos e os cativos teñen que ter unha educación boa para despois poder debuxar un futuro realmente mellor que o que temos na actualidade. E nas infraestructuras, no material, aí xa non podemos estar outro curso máis falando de goteiras nos medios, o sea, nos colexios, non podemos estar falando de problemas estruturais, de que se ten que pechar unha aula porque caen cousas do teito, porque as calefaccións non funcionan, porque os cativos non poden sair ao patio cando chove porque o patio é descuberto. Quero dicir, está moi ben todo de a nova arquitectura pedagóxica, pero hai centros que teñen máis de 50 anos e que nunca recibiron unha reforma integral. Agora a vai ter, por exemplo, de Santa Comba, pero levaba 50 anos, cumpriu 50 anos sin unha reforma integral, simplemente con parches. Bueno, pois eso non pode suceder. É evidente que non pode suceder. Xa bastante temos cos problemas que hai habitualmente de todo tipo, porque é lóxico que nun sitio onde entran cada día centos de cativos, pois haxa problemas, problemas nos cuartos de baño, problemas nas mesas, eso é habitual, pero que os problemas que denuncian as AMPAs ano sí, ano tamén, curso sí, curso tamén, son realmente graves e moitos seguen sen estar arranxados. E despois xa deixo aparte o do transporte escolar, porque cada ano é unha lotería. Non pasa ano que non haxa polo menos algunhas denuncias sobre retrasos, sobre autobuses en mal estado, sobre todo tipo de problemas. Hai 2 anos acudín a unha comisión parlamentaria que trataba precisamente sobre o problema do transporte escolar e unha das responsables que daba explicacións dicía que, claro, que a orografía de Galicia complicaba moito o transporte escolar. E o dicía con unha seguridade como se de un ano ao seguinte apareceran curvas nas estradas. Pois non, as curvas xa estaban ali. A orografía coñecemos desde antes de que se deran as concesións para o transporte escolar. Dicir que a orografía é complicada en Galicia é unha excusa un pouquiño de mal pagador. Polo menos habrá que currala un pouco máis se queres poñer algunha excusa. É certo que hai problemas no transporte escolar, e é certo, evidentemente, que a orografía é a que é, pero bueno, a compañía que asume unha concesión de transporte escolar ou de outro tipo, porque outro día teremos que falar do transporte metropolitano, do
transporte por carreteira, por estrada en Galicia, bueno, pois a compañía que asume esa concesión ten unha serie de condicións que ten que cumprir. Os pregos están aí para algo, así que terase que poñer as pilas, como se soe decir. En definitiva, comeza outro curso escolar, seguro que temos que contar moitas protestas, esperemos que sexan as mínimas, pero por desgracia queda moito camiño por andar en este tema.